Este domingo terá lugar a sexta edición do Trail Ribeira Sacra. La prueba son 48 kilómetros, trae un desnivel de 3.450 metros. No ano 2021 participaron máis de 500 personas, co que conleva de retorno económico non só eles, sino as súas familias. E estamos, ni máis ni menos, falando dese ecosistema de turismo deportivo que pretendíamos implantar na nosa provincia no seu momento, cando fomos quen de presentalo en Fitur, onde figura con letras mayúsculas en claves do noso territorio como a estación de montaña de Manzaneda, ou o que estamos a fazer co termalismo deportivo en Laias, o Castelo de Miño, co Clube Náutico de Galicia, con esa CUP de la Llenés que celebramos hai semanas. En definitiva, unha realidade incontestable, e ese traballo que non só na Ribeira Sacra, sino, por exemplo, no macizo central, unha Serra do Xurés, fai que estemos traballando para ser epicentro tamén do trail a nivel nacional. Pois eso, parabéns a todos, vai ser un gran día, sen dúbida, e a clave é a cooperación e a colaboración. Os vexo o cartaz. O trail conta co apoio da Red de Camiños Naturais do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. No fondo, o que se pretende con esta cuestión, máis alá de un evento puramente deportivo, que o é tamén e moi importante, como acabamos de ver no contexto nacional, sí que nos sirve para poñer en valor este tipo de camiños naturais que temos en Ourense e que o Ministerio de Agricultura está fomentando, para que se visibilicen de alguna maneira, a población en xeral poida acercarse a estes territorios onde temos estes camiños naturales, para que coñezan pois a súa diversidade, o seu patrimonio cultural, o seu patrimonio paisaxístico, e podamos entre todos recuperar o valor económico que teñen estes lugares e tamén protexelos. O evento busca consolidarse como unha proba de referencia a nivel nacional e ser unha experiencia única para os sentidos, na que se unen deporte, saúde, patrimonio e natureza. En esta sexta edición centramos todos os nosos esforzos en crear unha mellor experiencia para o corredor e seus acompañantes. Hemos incorporado cambios a partir del kilómetro 30 para disfrutar todavía máis deste bucólico paisaje, e disponemos del soporte de Gretel Planner, unha plataforma especializada en estrategia de carreira de montaña, para ofrecer ao corredor información técnica con todo detalle. Con esta tecnología, os atletas conocen de antemano todo o circuito e planifican en a propia aplicación tanto ritmo como necesidades nutricionales.